Ola, boas noites. Eu son Manolito Pescador e a continuación vou interpretar un tema de AC/DC, Highway to Hell, e isto non sería posible se non fora a través de unha familia que conforma así un programa de televisión que todos ustedes xa coñecen e se non vano a coñecer. Land Rover! Manolito. Bueno, si empezamos con Manolito el pescador cantando espectacularmente. ¿Qué cantache? Espera que se ponme o micrófono que che foi por Bueno, a verdad mucho dicir. Non quería, en fin, non quería que ti superas moito e tal. Pero é un tema en inglés que traducido... Highway to Hell. Sí, pero traducido ao español dice: tengo un barquito velero y lo tengo en alta mar. Más o menos. Solo le falta la vela para poder navegar. A Manolito liámolo para cantar este tema de AC/DC, que é un grupo rockero donde os haxa, o Highway to Hell, como homenaxe a unhos rapaces de Combarro que este verán saliron en todos os medios de comunicación, en todas as televisións, porque teñen un festival de rock. É para promocionar o festival de rock dali de Combarro, o Armandiña Rock. Pois colleron a xente ali do lugar e fixeronlle cantar cancións de AC/DC. Daí saliron vídeos tan maravillosos como a este. Mira. Oh, Wendy Hell, hey mama, leva i mi, a mama lo hecho mi clandesme. Oh, Wendy Hell, oh, Wendy Hell, oh mama,
Oh, Wendy Hill. Oh, Wendy Hill. Ese que cantaba Wendy Hell, era Vicente Pérez e liouno Xosé Rial, o que armou todo isto. Están aquí, un aplauso para eles. Ven por aquí, Manolito. Preséntoves Wendy Hell, Jaijo Hell, quedades presentados. Vicente é o cantante, Xosé é o que armou todo isto. Porque vos creo que tedes un equipo de fútbol e facedes un festival de rock para xuntar fondos para o equipo de fútbol. E como se che ocorreu a idea de poñer a esta xente a cantar cancións? A idea non foi iso miña, senón a idea inicial. Partimos de mesturar a tradición co rock and roll. Mesturar a tradición que mellor que un traballo típico galego. En Combarro a xente... Bueno, é moi típico eso. O mar, Redeiro, a lavandeira, etc. A lavandeira temos tamén imaxes dela. Como se chama a lavandeira? Carolina Pérez. Carolina. Como canta Carolina en inglés? Vemos a Carolina? Igual que eu, ¿no? Vamos ver a Carolina como canta en inglés rock and roll. Mirad aí. The lady Stevie, pelate to the baby, Vicky Bo, hey, oh, let's go, hey, oh, let's go. De verdade, Xosé, me parece maravilloso como con sentido de humor e con humanidade conseguiche xuntar a xente e... Porque tú non sabías nin quen era a CDC, ou sí? No, sabía, no. Pero inglés sabías, de sobra. Sí. Moi fuerte, non? Sí. Inglés, sí. Inglés. E como te deixas liar por estes? Vale, porque claro, viñeron a xuntarme e tal, me gustaba cantar e tal, e dixerme, mira, Vicente, por que? E dixo, bueno, pero eu non vou a cantar inglés, que eu non sei inglés. E dixo, bueno, ti fai como poides. E logo o profesor, que vai, puxe que está notando o aparello, puxe un disco que me deron eles, pero claro, en inglés eu non sabía nada. E logo dixo, ya, mira, isto vamos a ter que escribir conforme suena, non? E escribir, bon, ei, mama, leva e mía, mama, que... E bueno... E despois, Xosé, chega o que a repercusión mediática que tuvo, que saliste en todas as televisións, en todos os periódicos. Esperabas eso? Increíble, foi increíble, porque nos pensábamos a ir a mellor a alguna televisión local ou así, pero cando nos empezaban a chamar televisións nacionais quedamos como abrallados. Nos superou todo o éxito que tivo os vídeos. E a todo isto que nadie deu pregunta, como foi o festival que se fixo en agosto? O festival foi unha maravilla, non? O ano continuades. Sí, que continuamos. O ano vamos a meter xa unha de Iron Maiden. Conoces Iron Maiden? Sí, no. E aproveitando que temos aquí en Manolito, voume atrever, porque isto, claro, non podía, non me resisto. Non me resisto a unir Wendy Hell con High to Hell. E temos aquí un coro maravilloso dunha rapaz. Vamos a dar un aplauso ás rapazas do coro. Non me resisto a que cantedes polo menos o estribillo de Wendy Hell. Pero en daquela maneira é doutra, non? Porque é o inglés gallego, é o inglés. O teu inglés e o de Manolito non te creas tú que teña grandes diferencias. No. Estamos, vamos a fazer o estribillo, esa parte do estribillo co público, vale? Venga, vamos chavales, vamos alá. Vicente, moitas gracias polo sentido do humor. Manolito, o teu xa é, eu non vou te levar a comer á miña casa todos os días para agradecerche isto. E despois quédate con nós, porque despois Manolito el Pescador faranos ainda unha cousa espectacular tamén. Vale, aplauso grande, empezamos Land Rover, Manolito el Pescador, Vicente e Paxixé, un aplauso para eles.